Eso pasou o 24 de diciembre do 2022. Supoño que é unha data que non te vas a esquecer nunca, non? Non, hubiera sido mellor non ir a traballar ese día. Hacías o último viaxe, verdad? Sí, viña de volta de Lugo. Con ganas xa tamén de soltar o autobús, con ganas de salir daquele inferno de día que chovía tanto que non se miraba nada, eso. Era un día ademais, Carlos, para estar coa familia, non? Cos amigos, cos achegados. Era un día que ese autobús non tiña que haber salido ás 7 da tarde, 5 da tarde de Lugo, porque desde as 3:30, 4 da tarde ali non había autobuses en Lugo, só saliña eu. Ti saíches de Lugo, en dirección iba o autobús hacia Vigo. Hacia Vigo. A Vigo serían sobre as 9:15, 9:20 da noite, o horario habitual, o sea, nin iba moito máis, iba nin retrasado nin adiantado, o sea, iba en hora. Normal, iba máis ou menos en hora, porque había a veces unha diferencia de 10 minutos, ou chegabas 10 minutos antes, ou chegabas 10 minutos ou un cuarto de hora despois. A mí chegar un cuarto de hora despois non me importaba, era chegar. E como viviche ti ese intre, Carlos, no que xa, imagino que son segundos, son intres non que non dá tempo nin de pensar, porque explícanos como viviches ti. Iso é como unha pesadilla, iso non ten, como se me acabara o mundo aí nese momento. Que sentiches, como despertaches, como te diches conta de que habíais caído por ese día? Sentime moi mal porque xa prevía o que había pasado, o sea, prevía que non sendo a señora que estaba diante, a iso que eu tardei en recuperarme, porque co golpe eu aparecí de pé no autobús a quitar o cinto, pero nin me enterei como tirei o cinto ni nada, porque eu non sabía nin onde viña. Depois só a preguntaré á señora que se salvou, porque eu non sabía onde viña, non sabía se viña facendo a línea, se viña facendo un viaxe, non sabía onde viña realmente o que estaba facendo, non sabía. E depois foi cando empecé recordando, e tardei incluso uns días en recordar todo como foi, porque non me daba acordado correctamente. Ti mancacheste tamén, non? Sí, levei un golpe forte na cabeza, polo peito, polo tórax. Alguna contusión nas costelas ou así? Cinto e todo iso, levas doicho a espalda, doiche todo, bueno. E como lembras ese intre no que ti, digamos, saes da auga ou xa te ves na orilla ou non? Na agua non salimos, na agua, de hecho, o autobús cada vez que se iba, o morro quedou para arriba, un pouco, pero cada vez se iba se fundindo máis. Eu miraba que ali íbamos a afogar todos. Que situación, non? Imagino que para ti, Carlos, esas imaxes te las hai, por desgraza, non se che van a esquecer, pero imagino que o peor, ademais de ser unha condena, xa, non? Ter esas imaxes na memoria e na retina, que sempre te van a acompañar, o máis duro quizá foi o que viviches despois dese accidente. Sí, depois de oír verdadeiras barbaridades, como estar en un sitio tal que está a xente estar como amigables, falando e tal, está calado ti que tiraxe o autobús ao río. Pois por Deus. Eso teño aquí, Son comentarios moi desafortunados. Hai moita besta para moita persona que non sabe o que dice. Non pensa o que dice, porque unha persona, antes de falar, primeiro ten que pensar o que vai dicir, e non soltar unha barbaridade desas. Non é moi fácil non culpar de todo unha persoa e botarse fora, non? En vez de pararse a analizar as cousas. E despois chegar aos meus oídos outro, que un compañeiro do ramo, que lle dixo ao meu que tamén o mismo, a mesma contestación. A ti iso chega a min aos oídos, porque claro, a ti chegaronte, pois, daquela maneira, daquele xeito, a acusarte un pouco de matar a persoas, cando realmente iso non foi así. Iso a que te teñe que preguntar ao dueño da carretera, que como teñen esa carretera en esas condicións, porque iso aí vai seguir pasando, mentre non arreglen iso de outra maneira.
Claro, non está claro. Vai seguir pasando. Pero, sin embargo, sí que somos... Se non é aí, un pouco máis para diante, un pouco máis para atrás, porque esa carretera está todo moi mal. Teñen que arreglarla, está claro que inteira, non? Porque, ademais, non son mentes no punto onde ti tiveches ese accidente, máis adiante, houve outros accidentes, en outros puntos tamén complicados desa mesma estrada, verdad? Cae moita agua nesa carretera, cando chove 5 meses seguidos, de Vigo a Lugo pasas por zonas onde hai moita agua que pasa dun campo para outro, que iso é imposible evitalo. Ademais estás acostumbrada a pasar xa por aí. É por esa ruta. Claro. Ti, con respecto ás familias dos falecidos ou os feridos que hubo, que creo que hubo unha supervivente, non? Como foi o trato con eles? De que xeito te trataron? Eu realmente con eles non falei, pero sí quixeron me botar as culpas, e iso me sentou moi mal, porque a que me tiñan que pedir responsabilidades co dueño da carretera, ese quedouse os dueños, os responsables da carretera, eses quedaron, parece ser que se quedaron de rositas, ese é o principal culpable. E depois, penso que para iso están os seguros, non para botar a culpa a unha persona inocente. Claro, porque a ti, Carlos, o que hai que ter claro, por suposto, poñer por diante, é que a ti, nese intre, fixeronche tanto probas de alcoholemia como probas de drogas, non? Varias probas de alcoholemia. Parece ser que a policía tiña interés en que dera algo. Pero ti en todo momento dabas 0-0. Nas probas de drogas tamén dices negativo en todo. Exactamente, eu droga nunca me droguei na vida. Está claro, que sí, claro, Carlos, pero claro, o fácil é sempre botar a culpa ao conductor, non? O que levaba a máquina, non? Ou buscar un culpable. Un culpable. En autobús estaba en perfectas condicións, había saído antes con outro proxecto, non tiña ningún problema mecánico. Os autobuses tiña problemas. Vale. E, sin embargo, a empresa, a Monbus, non lle pasou nada? Non, eu non sei que eu sepa, non, pero bueno, non sei se pasou algo. Non, alguna multa levaron. Porque lle meteron algunas multas porque tiñan deficiencia, non sei de que, de horas de conducción, de tacógrafo, non sei de que, bueno. Alguna creo que lle meteron. E aínda con multas interpostas a ese vehículo, ninguén pediu responsabilidade á empresa de autobús? Non sei, parece, según o abogado non me dixo nada, non sei se algo lle pediron, pero eu creo que non. Estiveche representado? Manuel Carpintero. Teño que agradecer moito porque ao mellor senón crucificaron. Foi a miña intención e xa desde o primeiro momento buscar a alguén, aínda que non tiña os cartos, para que salira todo como tiña que salir, non vai a ser que me foran a min a crucificar. Ti, en todo este tempo, ata que non os juizos, ata que non hai unha sentenza como hai agora, ti precisaches de algunha medicación psicolóxica ou algo? Si, máis que psicolóxica, que eu non era capaz de dormir de noite, despertabas sobresaltando. Si, estuve un tempo, pero depois deron unha alta, que tiña que haber seguido ir ao médico de cabeceira e pedir abaixo outra vez, porque eu non estaba en condición de conducir. E menos se depois de torear, a empresa ainda por encima me toreaba. E que, como é ese primer momento no que despois dunha desgracia semellante, ti tes que volver a poñer as mans nun... Pois, en medo a que me volva a pasar outra cousa similar ou parecida. Nunca antes, Carlos, habías tido outro accidente desta magnitud? Sí, non, algún rascazo, algún tal, cousas sin térmico. Nunca tampouco nin tuveches sancións por alcoholemia ao volante do autobús? Non, do autobús ninguna sanción, nada. Do meu turismo particular, evidentemente, como calquer cidadano, si algo así. Pero nunca ao volante dun autobús te sancionaron nunca por nada semellante? Cando o teu abogado, Carpintero, te comunica que a sentencia e te di que estás totalmente exculpado e que non eres o culpable do accidente, que fixeches? Como tomaches? Como se me quitaron unha pedra de encima de 1000 kilos igual. Sentíme aliviado e un pouco mellor, pero aínda así isto non se olvida así dun día para outro. Isto ainda vai tardar moitos anos en darme voltas na cabeza, o sea que isto non...
E cos familiares algunha persoa desas que te acusou neses intres ou que durante estes anos se fixeron un pouco apartarte ou tomar distancias contigo pensando na tua culpabilidade, tiveches algún perdón por parte de algunha desas persoas? No, nada. Bueno, si hubo unha que me meteu a pata e depois dixo, sinto que salume sin querer, pero demais nada. Como se leva cando unha persoa te pide disculpas porque cometeu un erro, como recibes ese perdón ou esa disculpa? Con pouco de alivio, pero no fondo a herida queda aí. O sea que non entendes como pode haber personas que solte pola boca o que non pensa primeiro o que vai a soltar. Que dirías a esas persoas que non tiveron esa responsabilidade de pedirse perdón ou pedirse disculpas por apartarte, por sinalarte, por acusarte de algo que realmente ti non fixeches e está demostrado que non tiveches culpa? Que lles dirías? Realmente gana de dicir non teño gana de dicir nada, pero que sí que pensen, primeiro que pensen o que antes de dicir nada, que pensen o que van a dicir antes de dicilo. Se están seguros do que van a dicir, se é certo ou non é certo. E senón que se estén calados, que como mellor se están. Efectivamente, o se tócache a ti, pero mañá pode tocar a calquera. Calquera dos meus compañeiros que están traballando, ex compañeiro, vamos, que agora já estou jubilado, pero calquera deles, o que me pasou a min xa lle pasou hai máis de 28 anos, 28 ou 27, ou cousa así, a outros compañeiros en ambos, na mesma empresa. Xa lle pasou a quedaron sin choio, indo por encima despediron. Xa, o que me pasou a mí xa lle pasou a outros antes. E hai de volver a pasar a outros despois de pasar a mí, evidentemente. E ti que estás, ou estabas, ao volante, facendo kilómetros todos os días, temos unhas carreteras fiables a nivel general ou dan pena? Malas, dan pena. Dan pena. Falta de mantemento. Falta de mantementos, e depois falta de mantemento nos autocares tamén, porque saltan averías e non se arreglan. Espérase que quede o coche no medio da carretera para ir depois con unha grúa e depois entón arreglalo. Causando, ainda por riba, un persuizo aos que van, aos ocupantes, non? Pois, Carlos, apreciame moito que a xente soubera, vale? Coa túa propia voz un pouco a túa experiencia. Nos alegramos moitísimo, eu alegrame moito, acabo de conhecerte como aquel que di, pero sí que beso a boa persoa que hai en ti, beso tamén neses ollos ese sufrimento tamén que pasaches ata agora. Foron momentos e intres moi duros, porque me estiveches tamén comentando antes de facer esta entrevista, e sobre todo temos que dar tamén as gracias da importancia nestes casos, non? De ter un bo profesional ao lado que poda sacar a cara por nós, non? Entón, se queres añadir ou engadir algo máis? Gracias, é que isto que pode ser que non volva a pasar, que sirva para que non pase o menos posible, vamos. Se pode ser que non pase nada. Pois eu desexoche unha feliz jubilación, porque como todo o mundo lle chega, non? Esa época de descanso, de relax, e polo menos que disfrutes desta simulación sen ningún cargo de conciencia sobre os teus ombros, vale? Vale, gracias. Así que moitísimas gracias a ti, Carlos. Gracias a ti. Gracias.